Parecenos que o debuxo tamén é unha ferramenta moi boa, é un camiño moi bono que todavía as mulleres temos moito que percorrer. Está empezando a ver un panorama amplísimo de mulleres debuxando, que aportan a súa forma de velo, é bastante distinta, ademais, en moitos casos, que a dos homes. Vamos a escoitar a ela, que é unha muller traballadora e do Barbanza, e sobre ela imos facer un exercicio práctico de debuxo estilo banda deseñada. Acuarela flúe libre, e se che quedan manchas non son feas, e se esparrancha do contorno non pasou nada. Resumindo, a banda deseñada é apaixoante. E lembrade iso tamén, que o cómic non é nin material nin técnica, é un medio de comunicación. O fundamental é ter algo que contar e despois ser capaces de pasalo dunha forma moi simple, moi concisa, a dibuxo. E o gran enemigo de dibuxar é que teñamos medo a que nos quede mal. Ese é o grandísimo enemigo. A dibuxar ben o que tese que estar suelto non che ten que importar, tes que dixer blablabla. Bueno, quedou así. Bueno, vale, outro. Empecei a ir a traballar a mariscar pois, con miña aboa cando tiña 2 anos. É o primeiro recordo que teño de mariscar. Nunca fun capaz de decir traballo nun traballo que me guste e que disfruto hasta que empecé a mariscar. Cando fun nai, realmente, eu conciliei a miña vida familiar co traballo. Se houbera traballado noutro sitio, non houbera podido dedicarlle as horas que lle dediquei ao meu fillo. Tes uns horarios que tampouco vas traballar todos os días. Entón, o que é a vida familiar, tela moi ben conciliada, que tes moito tempo libre, porque eu que traballo, ao mellor, 15 días ao mes, non traballo máis, e despois teño horas e horas libres, eses días que vou traballar. Antes o traballo de mariscar era, sabes, un traballo como rebaixado. Iba a mariscar o que non tiña outro traballo, o que non encontraba nada máis, para quen non tiña outras vistas de futuro, para os máis pobres. Mariscar non é solamente chegar, encher e xa está. Tens que vir sábados e días da semana que non vas a traballar algunhas veces, coller cría dun lado e levala para outros lados, que hai moito menos cantidad. Hai que limpar tamén. Hai que ir cun rastrillo e tirar do argazo e cargalo en tractores para levalo para a mallente. En época estival é obligatorio toda mariscadora menos os días de traballo que teñen que ir a facer vixilancia por culpa dos furtivos. Aí les levan todo a eito, tanto lle da que sea grande como a que sea pequeno, porque o grande véndeno nun lado e o pequeno véndeno para viveiros. Non é que ganes todos os días igual, nin todos os meses igual, porque tes meses de ganar moi pouquiño, tes meses de ganar moitos cartos, porque así, a ver, a mínimo que traballes, o que menos pode ganar ao mes son 1000 euros. En que traballo? Traballando 15 días ao mes, con 4 horas ou 5 horas de traballo, se permiten ganar 1000 euros ao mes. A fibromialxia ten 18 puntos en concreto, que son os que che afectan máis ou menos. Eu agora mesmo teño os 18 activos, en vez de cando con un bastón, porque realmente teño moitísimo dolor. Pero son das que primeiro baixan, e das últimas sempre que subo para arriba para apañar, para pesar. Doincho os pés, doincho os xionllos, doiche as caderas, doincho os brazos, doicho o peito. Aféctache en todo, porque a ver, eu moitas veces, cando me dá tan fuerte, xa non teño nin ganas nin de levantarme. Eu vexolle moito futuro a isto, porque ademais, cada vez temos máis marisco, traballase moito mellor as playas que antes e agora traballase todo o ano, porque antes parábamos 2 meses, agora non. Cada vez hai máis xente nova que se está apuntando. Antes era un marisqueo que non valía para nada, o do marisqueo, en cambio agora é unha profesión bastante demandada, moi demandada, tanto por homes como por mulleres.